Colectivos piden a Renfe en Galicia que permita levar bicicletas no tren sen atrancos. Denuncian que a empresa pon moitas dificultades para que nos tres galegos as persoas poidan desplazarse coa súa bicicleta, o que imposibilita despois empregala como medio de transporte limpo na cidade de destino. Ciclistas e ecoloxistas cumprimentaron decenas de follas de reclamacións e desplegaron pancartas nas estacións da Coruña, Compostela, Vilagarcía, Pontevedra e Vigo para pedir a Renfe que facilite a intermodalidade entre bici e tren.